Opa, xentiña da boa! Frenade! Paramos, facemos unha parada aquí ao autobús. Como andades? Eu ben, eu contento, moi contento. Si, a veces chámame o paxariño, é o que vamos, desos alimentan, non? Do que crías, o paxariño. Pois hoxe paxariños. Xa veredes, 190. Está. Arrancamos. Viño 12. Viño 12 porque vamos a facer unha salsiña 12, para contrarrestar o salgado que imos a facer na receita de hoxe, que van a ser unhos paspallas recheos cunha salsilla de arandos. E bueno, precisamos os mellores arandos que hai, iba a decir, na península, que hai no mundo inteiro. Eu presumo con esas cousas como presumo dos kibis, non? E cando chegan os kibis australianos, cuidado, non traíades aquí un canguro que vos lo melloramos, Pois o mesmo cos arandos. Así que, a última vez que vin ao gran Rafa Durán andaba un cabalo. Andaba a cabalo aí polo xurés adiante. Eu non sei a donde ia. Eu iba en un helicóptero, el de cabalo. Nos saludamos así. Vou buscar... Non lle entendín. Mandei por arándanos. A ver por onde anda buscando estos arandos. Rafa, compañeiro, onde estás? Hola, Xoanqui, amigo. Oído na arandeira, oído en Son de Arriba, Santiago de Compostela, porque se queres arandos, nos viñemos onde están os millores arandos do mundo. Sí, aquí en Galicia, como non, en Santiago, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Ademais, estes son os froitos preferidos de Enrique Iglesias. Arando, arando, contigo bailando, nonino, bailando, nonino, nonando. Enrique Iglesias. Gente de zona. Deseme. Estou con Sofía, que é unha agricultora que cultiva arandos. Isto é unha arandeira. Sí. Sei que chaman arandeira, porque iso busqueino, vale? Sei que é arandeira. Como lle chamas ti a planta dos planta de arandos? Pois mira, ahora xa sabes que se chama arandeira. E aquí tes unha chea, pero é todo a mesma especie? Non, son tres especies diferentes. Temos a primeira, que é a Liberty, a primeira que ven. Despois, aos 15 días, 3 semanas, ven a Aurora. Aurora esta? Este é a Aurora. E despois, as 3 semanas aproximadamente, ven outra variedade que é o Cloconi. E que Xoanqui, o noso chef, vai a facer, creo que un ave, non sei se paspallás, recheas de arandos. Cal recomendas? Eu casi recomendaría esta, porque é a variedade máis dulce. Eu considero que cas carnes, o mellor que é o Aurora. Cultivas en ecolóxico? Sí. Iso que significa? Pois significa que leva abonos con certificación ecolóxica, vegetais, non leva ningún tipo de abono químico, é dicir, non leva minerales, non leva, pois leva cal e abonos naturais. Vale. E se alguén dos que nos está a ver quere facerse cos teus arandos, que ten que facer? Pois simplemente chamarme. Ou acercarse aquí. Aquí a Santiago, Son de Arriba, e preguntar por Sofía. Eu creo que lle valen a Xoanqui. Xoanqui, valenche? Valen perfectamente, sí, non? claro, hombre. É que sabes que nos vimos onde está o mellor produto. Graciñas, a ver que fai con eles. A ver, a ver. Adeus, máquinas, vaya dous. Pois aquí os temos. Aquí os temos, eu metí un en cada moa, Eso probei, Riquísimos. E iso vai a ir con esta salsiña que vamos a facer aquí. A salsa vai despois, ao final, porque vai a ser o que vai a acompañar xunto con unha pataquiña. A pataca vai a ser fritida, cunhos paspallás ao forno. Podes facer un puré de pataca, un puré de mandioca, tamén. Podes acompañar cunhas verduriñas salteadas, perfecto. Cunhas patacas ao forno, igual, ideais. Polo de pronto, imos empezar polo principio, encher un pouquiño. E para encher os paspallás, para darlle ese recheo, temos unhos fungos, os que teñades. Queredes meterlle unhos piñóns? Vale. Queredes meterlle unhas pasas? Tamén vale. Queredes que teña unha pouquiña de carne picada? Perfectamente. O que teñades na neveira, a cocina de neveira, o que teñamos aí, e van a quedar estupendos, van a quedar geniais. Isto é a salsa. Xa me colaba. Isto. Con isto é o recheo. Que é o que máis tempo leva? Comezamos, como sempre, ca ceboliña, que é o que queremos rustrir. Un pouquiño para que abrande, para non atoparnos.
A cebola, bueno, iso teño dito moitas veces, non? Ten como... Pódese facer dúas cousas con ela. Ou atopala, e dices, estou comendo cebola, ou que se arrostrimos así moito forma parte da salsa, é o que nos fai espesar esa salsiña. Aquí nos interesa aí, non? Que non quede, que este a súa presencia, pero non que non quede aí moi ao dente. Queremos que se note máis o fungo e, sobre todo, temos aquí un pouco de foie. Isto é ideal, isto é que vai darlle tralla a ese paxariño. Ben, veña, adiante, lumbre, candela, a pé de power empezamos. 9, aí, vale. No 9, cheja. E para dentro. Perfecto. Un dente de allo, non pode faltar, non? Un dentillo de allo. O allo sin a cebola, que eso é... Son estreitiños, vamos usar dous. Plato sufridor, para arriba. E un par de dentes de allo. Bueno, mirade, comento. Este recheo, aparte de con estas cousiñas, podese facer con... Bueno, aí atrás, quería comentar que os fixen, por última vez fixenos fai un par de meses na casa. E resulta que me sobrou un poquinho de arroz con polo. E diña, bueno, pois o fixen con eso, a pena quedaba polo, quedaba un arroz que estaba riquísimo. Entón, que fixen? Collen ese arroz, simplemente metino dentro do paspallás, o arroz estaba espectacular, tiña moita verduriña, tiña moito sabor. Entón, claro, pero claro, se meto o paspallás ao forno, como imos a facer hoxe, 20 minutos o arroz aí facéndose, que fixen? Fritinos. Os paspallás fritín, collen un pouquiño de... un pouquiño desto de fariña, unha tixola con un cazo, con abundante aceite de oliva, e para dentro. Entón aí nada máis que estuveron uns 7 minutos, estarían como moito, eu creo que nin chejaron, porque xa se fan, son paxariños moi pequeniños, hai que facelos, pero con 7 minutos aí na tixola xa cheja. Oes, estaban riquísimos, estaban deliciosos, que non teñen que cociñar, porque xa me diredes, coller as sobras do arroz, metelo dentro, e despois frir unhos paspallás, listo. Acompañei unha saltadiño de verduras, fixera unha ola. Que rico! Pasa moitas veces cos tomates, os tomates tamén na casa, os cativos sobre todo e tal, como están os tomates? Recheo de chicha, de carne, non? Pero cantas veces nos teñen salvados eses tomates recheos dun arroz en branco, con unha ensaladiña, e non pasan nin polo forno eses tomates recheos. Imaginación ao poder, arriba. Vamos. Como que non hai de comer? Mi madriña heredeira, cunha lata podemos facer cantidad de cousas. Baixamos que isto xa ten demasiado. Seguimos. Bueno, vamos a poñer, isto sobranos moito, pero con isto, así vai de todo un pouquiño, vedes? Con este máis este fungo, eu creo que ha de chegar. Vou quitar cousiñas xa daqui. Baixei o número 4 e baixo o número 3. A cebola xa a temos. Agora, os fungos. Igual, eu tiña unha bandexiña aí, que lle chaman os atopas no mercado, na praza, nos supers, os mix estes, que teñen de todo un pouquiño, e aí vou. É un moi recurrente tamén, Agora mesmo, calquera época do ano, encontras unhas ostras, encontras unhos cogomelos, encontras enseguida atopas. Desde logo, eu son das cousas xunto con queixo, unhas boas latas en conservas e tal, que sempre teño no fondo aí, na neveira. Solucioname tantos días, de verdade, Porque, ademais, días destos que plantexas nin salir a mercar, pois, que chove moito porque tens moito que facer na casa. Simplemente. Entón, ter estes fondos de que con un ovo faz unha tortilla, con un pouco de pasta xa solucionamos. Que caen uns paspallás para dentro, non merquemos nada máis. E cantas veces fixemos para as carnes, a salsa. Oi, pois mira que non é un sabor de mar a anchoa, E mira que non sabe a peixe a anchoa, Eso é un potenciador de sabor impresionante, é un umami.
machucado con unha salsiña, facemos unha salsa de anchoas para unha carne que queda espectacular. Para adentro, parece moito, pero sabe, isto merma moito. Ben, que máis cousiñas? O único que nos queda é isto podemos retiralo, e o pan. Vale, subimos ahora un pouquiño. Vale. Témolo. Non botamos máis aceite, eh? Importante. Si queredes, un pouquiño de caldo ou un pouquiño de auga. Un chisquiño para humedecer todo. Non pasa nada, no momento que evapore. Vale, outro. Isto é un trucazo tamén. Vale para moitas cousas. O pan. Si erres eso, mellor. Con isto facemos tamén moitos recheos, pero es que ademais, unha das cousas que se usa tamén o pan nos recheos e demais é para dar pois un pouquiño máis de volumen, para que non quede tan compactado. Pois mira, ahora que me ven a cabeza, fixemos aí atrás, fixemos un changurro de boi, un boi ao forno. Eu creo que non quero meter a pata, porque o mellor non lle botei pan ese día, sempre penso que sí, porque normalmente sempre lle boto unhas miguiñas de pan. Queda moito, o changurro queda moito máis compactado, non queda tan salado, perdón, non queda tan compactado, queda máis, no padal máis suntuoso, queda moito máis rico. Vale, chisquiño de sal, chisquiño de pimenta. Vale. E veña, e o pan. E o pan para diante. Ben, mirad unha cousiña, vou facer agora unha cousa. Vou vos chiscar un ollo para que rematar de facer isto. Cando este isto completamente listo, vamos enchelos vas pallás. E xa estou con vos, vale? Veña, hasta agora. O foie xa víchedes no último intre que se desfaga, que se mesture ben, que vaya soltando esa grasiña por aí dentro. Hai quen lle bota un poquinho de touciño, correcto, riquísimo tamén, eh? Pero hoxe como queremos sorprender ao cuñado que ven a xantar, pois entón dice, vamos ir ao caro, e dicir, que leva foie? E que touciño, foie. Vale, bueno, mirade, sin máis, xa vedes, chejou pero perfectamente. E coidado que están ben atoradas dentro, están cheiñas como nécoras. Me refiro con isto de que non fai falta grandes cantidades. Con un pouquiño que fagades, bueno, hai xente tamén que, incluso por coller un pouquiño de volumen, colle e coce un ovo, un par de ovos, picos ben picadillos, e colle volumen tamén. Vale, listo. Moi ben. Poñemos na bandexa do forno. Aquí, ben asentadiña, aí. Así. Isto para atrás. E agora, cunco. Manteiga. Estades a dieta, aceite de oliva? Vale. Aceite de oliva virxen, que non é o mesmo que isto é sabrosura. Eso tamén vos lo digo, A manteiga é o que ten, para ligar salsas, para... Bueno, sobre todo ahora que eu fago co polo tamén. De feito, co polo meto manteiga especiada e levanto a pel e lle meto a mau todo por debaixo da pel, sabedes? E despois por enriba tamén. E un truquiño que imos a facer, que vou facer despois, vou vos contando, Bueno, aquí leva unhas especias as que queirades. Neste caso vai un pouquiño de romeu, un pouquiño de orego e un chisquiño de pemento, que pode ser pemento doce ou pemento picante. Eso tamén, como vosotros queirades. Hai nenos, pasa do picante. Non vai a ser que repichen o fuciño. Pesca, papá. Ben, vedes, e temos aquí unha manteiga especiada que, bueno, collemos uns paxariños como isto e poñémonos aquí, Podemos presumir deles, porque esta é unha receta para presumir delas. E que lle botaches? Oh, yeah. Mola. Ahora, debería ter aquí unha brocha. Ben. Dentro temos salgado a cebola con todo o sofrito que fixemos.
A manteiga, aquí, non a temos salgada. Podemos facer ou salgar a manteiga. De feito, imos a facer así, salgamos. Un pouquiño, porque xa é manteiga salgada, hai que ter cuidado. Eu que non falta un pouquiño de pimenta. Dale. Por lo tanto, dentro non llevamos botar sal, que outras veces, cando rinchemos algo antes e botamos un pouquiño de sal, eu non llevo botar máis. Eu lle botei abondo, cando estaba na tixola, e non precisa máis. O que digo os médicos, de que se pode sustituir esas cantidades de sal por especies e demás, certo é innegable que a sal é o maior potenciador de sabor que temos na cociña. O dixemos e non me canso de repetilo. Pero tamén traballamos ca memoria. A memoria do padal existe, está presente a diaria. Entón, o dice, eu estou acostumado xa a comer sin sal, é certo. Acostumámonos. E iso non quere decir que vaya menos sabor, é dicir, a percepción, ao mellor para un que sí que toma sal, faltalle sabor. Pero a percepción, o que come sin sal, o que rebaixa a cantidade de sal, que me parece moi importante facelo, pois é diferente, totalmente diferente. É moito máis inocua, por decirlo de algún xeito. Acompañado no forno. Xo teño a 190 graus, Pois estes paxariños eu creo que con 25 minutiños. Eu, dentro de 15, vou a ver como anda, como vai aí e tal. Si vexo, xa vos direi despois exactamente o tempo que me levou, pero o forno está exactamente a 190 grados, eu lle calculo que entre 15 e 25 anda a cousa. Nunca vos vou asegurar un tempo exacto, porque é que é inviable, é unha parvada facelo. Porque non, porque nestes tempos unha cousa é que unha cocción prolongada, non? Temos feito aquí unha vez, ao mellor un carré, non? Precisa 3 horas e media. Non pasa nada se lle das 3 horas 45. Non pasa, neses tempos largos podemos xogar. Pero en estes tempos cortos, onde falamos de minutos, de 15, 20, 25, aí temos que estar atentos. E temos que estar con un garfo ou temos que estar con un escarbadentes mirando a ver se está xa feitiña a carne e demais. Así que, vos lo digo ao final. Agora, as patacas, que vai a ser aquí, que imos a frixilas ao final de todo, e cando salgan os paspallás, van ao final. E agora o que podemos adiantar é a salsa. O limón, sabedes por que teño aquí o limón? Despois o vades ver. Porque xusto antes de quitalo, o mellor subo o forno durante os 2 últimos minutos, collo o limón, exprimo un pouquiño por riba dos paspallás, pecho o forno e metolle a tope. Que fai o limón? Faille que colle unha cor moito máis torrada. Vale? É o único truque, porque o teño aquí, nada máis. Xo mirei, porque o mellor, dentro de 10 minutos, sabes, este ten unha cor xa perfecta. A mí me parece estupendo. Non lle boto, paso del. Vosotros, exactamente igual. Azúcar moreno e viño Porto. Porto, Pedro Ximénez, un viño doce. Vale, que teñades por casiña, venlle moi ben. Comezamos, casalotas, fríndoas. E para iso, en manteiga, que xa deixamos isto por aquí, e as xalotiñas. Ben. Aí vai. Ben picadiña. Explicaba, xa vos dixen antes, bueno, con este tipo de aves, sobre todo que teñen ese punto salgado, non? Pois sí que ven moi ben este contraste. Faise moito estas salsas, como vos decía, con caza, con corzo, con xalarín, cunha peituga de pato. Unha peituga de pato, estou chorando xa empezan os ollos aí a darlle. Chorar fasme chorar, pero a sal, eite da sal, a tixolas de caer. Xa teño aí no punto. Ala. Apajouse, agora. Xa teño derretido, ben. E para adiante. Veciña! Xa estou aquí. Que alegría verte. Home, madre mía, veño de vacacións. Xa facía días que non sabía de ti, En Honolulu, por aí, onde estiveches? Bueno, estuve en fora. Estuve en fora. Fora, sí. Vendo que había por aí, a ver como iba isto da COVID. Mira, a lo que estás facendo. Trasme ideas.
Ideas de que? Para De facer aquí na receitas? cociña, sí. Bueno, comín, algo por aí comín, Mira, ti cando viaxes non vas a cheirar por aí. Dalle unhas Sí, voltiñas sí. aquí, anda. A ver. Xa que estás aquí... Pero que vas facer? Contame, Mira, eses vou facer... arandos. Sí, vou facer unha salsa de arandos. Estou no quitar xa. Madre mía, é pa que? Non, unha torta con Porque- cebola non. Que Ora, vas facer? ora non deixes, non vayas para o forno. Vale, Porque xa vale. sei que deixas todo aí, vas para o forno, despois que se todo. Ei, a ver que faz. Eres moi larpeira. Porque eu dixen, Mira, pois con estes arandos faz unha torta. no, unha non vou sobremesa. facer unha torta. Vou facer algo salgado. De feito, mira, non Arandos con pares. salgado. Eu Con nunca salgado. fixen. Si, é unha salsiña. Ademais, é unha salsiña que se facía moito nos anos 70, sabes? Pois eu sempre Usar fago aquí. os arandos doces, oiches? Home, en cru. Sí. Ademais, A tamén, ver, en verdad? cruz sí, porque ellos poñen unha torta Que ou as ricos. tortitas esas que lle faga a cativa. Que ricos. Ti non pares, mira. A ver, veña. Metemos eses arandos. Vale. Ahora empezamos, a que se empecen eles a machucar xa un pouco. Vamos a meter a mitade. Madre mía, como arrecende isto. A que sí, a que comeza xa a coller. Xa. Mira, estos vou deixar para o yogur de mañán. E agora isto que lle faz? Bátelo. Mira, ahora che comento. Podemos facer dúas cousas. Podemos batelo Sí. ou o que podemos facer é deixalo así con todas as súas febras. Pero que tes no forno? A ver, Teñen contame. uns paspallás. Ai, gustan moito, E iches. vai a ser uns paspallás recheos, e isto vai a ser a salsa que vai acompañar eses paspallás. Oye, Madre bonísimo, mía, xa pero verás. bueno. Non Mira. sabía que tiña un veciño así. No, non o sabías, non. Todo o día diso mesmo. Anda, home, veña, Hoxe non vai trouxen contar un tupper. conto outro. Non Non ibas a trouxen saber. tupper hoxe. Sí. Ai, hoxe non o trouxeches. Non trouxen, porque Claro, vin de menos vacacións mal. e ainda non teño Pois vouche lavado. dicir unha cousa, non me queda ningún. Han de estar todos na túa casa. Bueno, pois vou mirar agora, Mira, veña. a min eso de oído cocina. Cando digo esto dos tuppers, gústame, É que dixen eu a ver que anda facendo hoxe. Veña, dalle un E a par de laranxa vermexer. que leva? Leva un poquinho de laranxa, un poquinho de De zume zumo de aquí? laranxa, sí. Ah. Vai a dar tamén, vai a quedar moi graciosito, non Bueno, te como salpiquei, non? no. A ver, Ai, ti- non puxo un mandil? Non puxeches mandil, bueno, eu tamén te lío, Non Así pasa se queda. nada. Non, xa o sei, Eu non pasa veño nada. aquí, home, algo terei que facer secar o levalo tupper, non? Bueno, hai catro paspallas no forno, non? Eu penso que... Bueno, Sacalo aquí hai 5 paspallas, os 4 do forno máis eu. Bueno. Mira, sabes que me gusta a mí moito Eso tamén? moito. Os ovos do paspallás. Oh, que ricos. Ah, que sí? Home. E fago, a miña nena come os así inteiros. Oiches, dime, ela, mira, abre a boca, zas. De repente. É tremenda, Aquí, gustalle moito, contucho en serio, A ver. Houbo un que intentou meter un ovo de avestruz. Bueno, Cocido. Perdón, de avestruz non, de oca, de oca. non, pero os de Non chejou, paspallás non están chejou. moi ben. O amigo así- Pitu. Sí. Sí, ese tamén é un bon. Bueno, como vai eso? Mira, deixamos ben. reducir, ahora vamos a baixar o lume. Isto tens que ir facendo así pouquinho a pouco. Efectivamente, 5, 4, 3, 2, o 2. E despois botas os paspallás por riba, cando empratas. Ou como? Efectivamente. Entonces aí a pregunta que me facías ti antes é moi interesante. Se podemos ver e botar a A ver, salsa por riba con eses tropezóns Sí. que non sen tan mal, ou o que podemos facer é coller un coador chinés E batila toda aí, pa que- efectivamente. claro. Ou senón, e se queremos xa rizar o rizo, xa por un coador. Sí, Pero sí, co sí. chinés queda espectacular. Vale, e agora outra cousa que che vou dicir. A logo se non teño arandos e teño moras. Non pasa nada, faz Ou con que moras. Sí, e podría claro. mezclar tamén. E podes misturar, de feito, se falaba de que isto está inspirado en receitas dos anos 70, Sí. antes chamabas así, era como salsa de froitos vermellos. Ah, moi E ben. Así curaban en saúde Mira, os tamén. froitos vermellos é que tan son moi sans, Dis que son Home. moi sans. Eu tamén procuro comelos. Xa o din, claro. Vale. Bueno, reina, mira, quédame un ratiño. Ti non tens que botar as Vou jaliñas. Sí. Hai que botar as jaliñas. Vou lavar os tuppers e Vale, volto. Mira, que sexa pequeno. Vale, veña, mañán volvo. Bueno, trae todos. Vale, chao. Pero o pequeno hoxe non trajas, que se non me quedo sin eles, eu. Chao, veciña. É simpática, simpática. Ahora sí, como usaba apañar, convence, non? Sempre sale ca súa. Moi boa rapaza. Bueno, deixádeme, vou facer unha cousiña. Vou mirar os paspallás. Isto imos a deixalo reducir. O vades a ver. E o único que vou a facer é cortar a pataca e comenzar a frixir. Nada máis. Vémonos nun chisco dun ollo. Xa teño todo isto teño reducido, isto aproximadamente, isto en 15 minutos así a lume baixo, no 3 debería quedar. O recendo xa é brutal. De feito, a salsa xa se pode dicir que a temos feita. O único que temos que facer agora é que se desfaga, pero en realidade moito máis sabor non vamos a gañar. Ahora o que estamos buscando é a untuosidade e o nivel de ligue de salsa que vosotros querades
querades no voso prato. Nada máis, non ten nada máis. Chisco dun olliño, vou mirar como andan os paxariños. Se finito! Teño as pataquiñas listas. Mirade, isto é o truquiño que vos decía de botarlle un pouquiño de azafrán ou colorante antes e tal, e entonces quedan unhas pataquiñas, pois mirade, bonitas, non? Así vistosiñas e tal, de cuñado, non? Para sorprender o cuñado. Sí, un pouquiño, que pase, non... Teño eu o prato, vou empratar aquí directamente, pero sempre que pasen por un papel absorbente. Vale, ademais aproveitamos agora para salgalas xa aquí. Ben, isto... E as pataquiñas, mira, empezaban a suflar xa, que ricas. Que galego son eu, E de por que eres máis galego que come máis? Porque como patacas e pan. A punta pala. Pataquiñas. Aquí, a beiriña do paspallás. Agora vos enseño os paspallás. Mirade, o que fixen ca salsa foi pasala polo chino, volveu outra vez ao mesmo cazo e agora leva aquí uns 2 minutos que está reducindo un pouquinho. Estou deixando reducir un pouquinho, sin máis. O que decíamos antes, que valía perfectamente sin volver a pasar, nin reducir, ni nada. Así de claro. Entón, agora, o que vamos a facer é botalo nunha salseira ou nunha xarriña así como esta, porque despois creo que se foi por fora, verdad? Non pasa nada. Aí. E aí. Porque algún querrá repetir. Algún querrá repetir e algún querrá mollar. Xa veredes, a salsa. Aí está. Ben. Ben e ben. Moi ben. Garfo. Culler. Cuidado que isto queima. 25 minutos a 190 graus. Boteille 2 minutos antes o limón, 2 minutos exactos o limón, subín a 220 e aquí tedes. Aí vai. Aí vai. E aí vai. Veña, vai así. As 3. Ahora. Que non me falta pataquiña, por favor. Bueno, unha base de puré de pataca tamén así especiadiña, cuidado. Inda que, a ver, aquí o protagonista, pensad unha cousa, O paspallás está recheo de algo moi rico e máis ademais ten unha manteiga especiada por fora. Creo que no prato temos suficiente sabor, inda encima, con estes maravillas de arándanos que vai nos dar un aporte xa impresionante de sabor, non me complicaría moito as cousas, Eu creo que así vai perfecto. E agora o gusto. Aí. E aí. E vémonos aí, na esquinilla da mesa, vale? Esta pinga. Hasta agora, compañeiros. Hoxe arrancamos cuns paspallás recheos con salsa de arandos. O recheo facémolo nunha tixola rustrindo a cebola, o allo, os cogomelos, o pan e, finalmente, con 2 noces de foie gras. Salpementamos, enchemos os paspallás e pintámolos coa manteiga especiada. Enfornámolos durante 25 minutos a 190 graus. Mentres, nun cazo rustrimos as chalotas cunha noz de manteiga. Incorporamos os arandos, o azucre, o viño porto e o zume de laranxa. Correximos de sal e deixamos cocer ata obter o espesor desexado. Friximos as patacas, empratamos e listo para comer. Os arandos, que sempre temos na cabeza que hai que botar o yogur, que si en cru, que si nunha torta, tamén unha tixola, forman unha salsa que, coidado, con este tipo de bichiños, sobre todo con animales de caza e demais, con carne que son un pouquiño fortes, que neste caso, evidentemente, non é forte, o que si o fixemos é contrarrestar con ese recheo de foie que lle metimos dentro, queda espectacular. Con respecto aos paspallás,
fritos simplemente, un pouquiño de ovado con allo e perexil e fritidos, espectaculares. A grella xa non digamos. E as patacas, que vos vou dicir das patacas? Bueno, o sorriso sempre na cara. Unha aperta e ata outro día. Chao.